A parte máis solidaria da festa do Tinto do Salnés será un ano máis a andaina. A cita chega este ano a súa 9ª edición. Vaise celebrar o 7 de xuño pola mañá a partir das 10. Este ano a favor da Asociación Bata. Queríamos colaborar tamén con Bata, non? Que a festa do viño tinto, pois, de alguma maneira, con Bata, pois, que se sintan protagonistas, traballar sobre todo para que sensibilizar, non? O traballo que estamos facendo con Bata, de feito vimos colaborando ao largo de todos estes anos xa o Concello de Ribadumia, sobre todo para mantementos de algúns espacios verdes, e a verdade é que o traballo é espectacular. Cada ano a organización elixe unha organización social para aportar o seu grande area. Cada un dos participantes na andaina colaborará na parte solidaria achegando unha aportación económica a vontade para que Bata poida seguir desenvolvendo o seu labor na zona. A verdade que para nós é un privilexio, porque decimos moitas veces que hai un montón de iniciativas sociais na comarca. Nós, lóxicamente, levamos máis de 35 anos traballando na comarca e a nivel provincial, pois sí que é verdad que temos un impacto importante, pero sobre todo o que nos importa é o traballo que fan as persoas, que tradúcese, por exemplo, neste acordo xa de fai moitísimos anos a través do emprego, e vemos que iso ten un impacto real nas propias persoas e na propia sociedade. A andaina terá unha lonxitude duns 8 km, fará un completo percorrido natural pola localidade. Parte onde está a oficina de turismo, vai todo pola ruta da Pedra da Auga e a variante espiritual ata a iglesia de Barrantes. Pola iglesia de Barrantes recorremos todo o que pode ser a zona da Gándara de Ribadumia, de aí vamos á Casa de Cultura de Ribadumia, Pabellón de Deportes de Ribadumia, baixamos polos Muiños do Batán e volvemos a entrar na o que pode ser o camiño, a variante espiritual, e para enlazar tamén coa ruta da Pedra da Auga ata chegar a Barrantes, pasamos por detrás de Pazo Barrantes e chegamos ao punto de orixe. Nas últimas edicións participaron alrededor dunhas 200 persoas, cifra que agardan acadar de novo este ano.